Conta a lenda que quen vexa un desfile de ánimas morrerá antes dun ano. Pero non se alteren. Esta é unha recreación para celebrar o Samaín, unha tradición celta coa que se celebraba o fin da tempada de colleitas e o inicio da estación sombría, orixe do Halloween. Asociacións de recreación histórica de Lugo fixeron esta particular andaina polo adarve da muralla para celebrar o Día de Defuntos.